En Miño, a agresión dun home a outros dous no recinto da empresa onde traballaba agocha detrás un problema de violencia de xénero, un suposto acoso continuado do agresor a quen foi a súa parella e a quen era ata esta semana a súa xefa, a propietaria da empresa. E había un coche rojo que non sabía de quen era, un coche que non conocía de nada. Dirígome ás instalacións da empresa e esas dúas persoas están esperando por min para pegarme. Pero hai outras imaxes máis duras, demasiado duras para ensinar da agresión cun obxecto contundente, segundo confirma a Garda Civil. Foi unha cousa que foi baixarse do coche, romper o cristal de atrás do meu coche, romper o cristal de diante do meu coche e baixarme o bate na cabeza, men case me mata. Co mesmo bate arremeteu contra o outro home que tamén acompañara a xefa. Querían apartar o coche que supostamente Sergio deixara trancado para impedir a saída dos camións. Detiveron in situ por un delito de lesións e tamén por violencia de xénero. Segundo contan, o acoso ven de lonxe. Hai audios que arrepían, pero ela nunca quixera denunciar. Sei que yo houbera costado a vida ese día estar sola.